Poio prepárase para celebrar a gran festa en honor ao seu patrón, San Cristovo. A cita que se desenvolverá este sábado día 13, a partir das 6, comezará coa concentración de vehículos na Seca e a tradicional misa solemne, que este ano se levará a cabo na comunidade de Montes de San Xoán. Por xuntar todo, facer, porque o tema dos camións, arriba, para na concentración dos camións, no diante do Concello, pois pouco sitio temos, entón, na Seca temos amplitude para poder aparcar todos. Ao rematar a misa solemne, a popular bendición dos vehículos asistentes dará comezo o percorrido de San Cristovo polo municipio. Queremos o que é ata a Barca, a rotonda da Barca, e voltaremos ata a rotonda do Alto da Granxa. E ali veniremos de volta para a Seca e ali celebraremos a nosa festa. Como ven sendo habitual, durante toda a xornada haberá actividades para todos os públicos. Unha chea de actividades, ademais da concentración da misa, vos van a acompañar a coral de Pollo, a asociación Vides Novas, despois na CEA, o dúo Perla, ou sexa que vai haber festa e diversión tamén para os nenos. Para rematar esta gran festa, que mellor que unha cea amenizada polo dúo Perlas. O menú será polvo e carne ao caldeiro e as invitacións poden mercarse ata este xoves a un prezo de 25 €.